que non cabe dúbida que Mari Carmen é unha gran prescriptora de Caballera de Valdeorras. O Gallá tiveramos pois 1 millón de prescriptores así de Galicia e da comarca de Valdeorras, que seguro que íbamos a ter o meirán de éxito turístico de toda España, polo menos. Señor alcalde do Barco de Valdeorras, aquí, presidente da Ruta do Viño, presidente da denominación de orixe Valdeorras, alcaldes, adegueiros. Para min, a verdade que é un placer estar hoxe aquí e comprobar pois a gran afluencia de persoas vencelladas ao viño e a súa promoción que hoxe están aquí. Eu creo que viñen na primeira edición que se desenvolveu desta promoción das portas das adegas e das portas abertas, e naquela edición a verdade que me levei un pequeno chasco, porque Valdeorras aínda non era a comarca vitivinícola que cree no seu produto, como agora cree na súa comercialización, e pouco a pouco pois chegamos a situación de hoxe, que a Valdeorras é a alumna aventaxada da primavera de portas abertas nas rutas dos viños de Galicia. É aventaxada porque, como se dice nos concertos, ten soulao, xa non cabe naide máis, non? E para min, como valdeorrés, e ademais para todos aqueles que creen na potencia do viño e do turismo, pois a verdade é que é unha satisfacción. Cada ano, hai máis xente e máis establecementos que participan nesta promoción turística. Este ano son 13 adegas en Valdeorras, máis 7 restaurantes, 7 establecementos e 3 restaurantes, o cual nos dá a magnitude da importancia que vos cada vez lle dades a promoción do turismo e a promoción dos viños de Valdeorras. Tamén para min, como valdeorrés, é un placer ver como cada vez hai máis eventos de promoción do turismo en Valdeorras, como pode ser a Feira do Viño, que pronto se vai celebrar no Barco, a Bacofesta na Rúa, a Ruta das Covas de Larouco, a Ruta das Covas de Vilamartín. Todo isto son apostas da cidadanía, dos adegueiros e tamén de todos vos que estades alrededor do mundo do viño. Eu podo vos dicir que agora mesmo a gastronomía é a segunda motivación por a que a xente nos visita, tendo en conta que o ano pasado Galicia bateu récords de turistas. Recibimos 7 millóns de visitantes que fixeron alrededor de 12 millóns de pernoitas en establecementos hoteleiros da comunidade galega. Moitos deles viñeron atraídos por a gastronomía e, por suposto, por o valor dos viños de Galicia. Tamén é outra satisfacción para min comprobar que esa potencia que ten agora mesmo a denominación de orixe Valdeorras e a calidade que teñen os seus viños. Eu estou seguro que este é un dos principais recursos turísticos que ten a comarca nestes momentos e que vexo que por as persoas que están hoxe aquí que ten unha proxección fonda, porque cada vez vexo que a xente que falo, cos responsables de establecementos que podo falar, que cada vez a xente aposta máis por o viño como un medio de promoción turística. Falouse aquí tamén de outros tipos de turismo, como turismo industrial, no cual a comarca sí que é un potencial, e tamén da natureza, que é o principal recurso turístico de Galicia e tamén, por suposto, de Valdeorras. Vos podo dicir que xa estamos mantendo contactos con distintos estamentos da comarca para afondar máis no desenvolvemento do turismo industrial, e lembrarvos que agora mesmo, desde a Xunta de Galicia, concretamente desde Turismo de Galicia, temos unhas liñas de axuda de 5,5 millóns de euros, das que algúns que estáis aquí, algúns adegueiros, xa solicitastes algún proxecto e que probablemente nos sirvan para afondar nese no turismo, que, como sabedes, ademais da comercialización do viño, trátase de comercializar o territorio, de dar aloxamento
e que a xente pois disfrute e goce das estancias de un xeito pois agradable. Tamén, como lembraba Mari Carmen, temos unha liña de 1,5 millón de euros que a través de un convenio que vamos a asinar coa Diputación e que vai beneficiar aos 9 concellos da comarca de Valdeorras. É un proxecto que xira en torno ao viño e tamén alrededor dos recursos que ten a comarca e que pode parecer pouco diñeiro para 9, pero creemos que vai sentar as bases do desenvolvemento turístico da comarca, porque Valdeorras ten todavía moito que dicir e porque Valdeorras é un territorio próximo aos mercados emisores, como pode ser Madrid e como pode ser Portugal. Por iso creo que todos os que estamos aquí, que confiamos no potencial económico da nosa comarca e, por suposto, turístico, pois seguro que ca voso traballo e ca vosa axuda lograremos que Valdeorras se convirta nun dos principais destinos non só da provincia de Ourense, sino tamén de Galicia. Nada máis e moitas grazas.